Galicia está a punto de estrear o verán e con el o tempo dos bañadores, as chanquetas e as piscinas. Se antes o comezo do bo tempo era sinónimo de area e sol, agora a chegada de temperaturas cada vez máis cálidas dispara a febre polas piscinas. Para moitos galegos, as xestas á sombra e os ventiladores non son suficiente, polo que cada vez son máis os que apostan por converter o seu xardín nun resort no que darse un bon mergullo. Na nosa comunidade xa hai máis de 44.000 piscinas rexistradas, unha cifra que non deixa de medrar e que xa está provocando un verdadeiro efecto funil nas empresas de construción, que se ven rebordadas de traballo a pesar dos prezos estratosféricos. Así nos lo contaba Tito, albanel especializado en piscinas. Temos bastante lista de espera. Unha piscina como esta que ten 7,25 por 3,50 de largo, vai de un 10 a un 70 de profundidade, anda sobre esas 6.000 euros. Para os que non queiran agardar, tamén existe a posibilidade de alugar piscinas privadas. Sí, como escoitan. Na actualidade xa existen plataformas nas que os particulares poden ofrecer os seus propios xardíns para a celebración de eventos familiares e, como non, para unha boa churrascada. Alejandro é dono dunha destas fincas. Normalmente suelen ser 6-7 horas que vienen por la mañana, vienen a comer, a hacer la barbacoa y ya meriendan, se dan el chapuzón y a casa. Este modelo de negocio non só beneficia aos clientes, senón tamén aos arrendatarios que poden chegar a gañar centos de euros nun só día. O certo é que ben sexa pagando, indo á praia ou cunha mangueira, son moitos os que soñan co momento de acabar a xornada e refrescarse. Con esta calor, nós témolo claro, sexa de quen sexa a piscina, imos de cabeza. E vostedes, irían a mergullarse á casa dun descoñecido? Pronto en verano estaremos y yo sentiré. Claro, seguro que moitos teñase un pouquiño de pelusiña al ver esas imaxes, pero claro, se nos metemos, Bernardo, a facer contas, non? Como sae de prezo, por exemplo, alugar unha piscina? Pois a rede ofrece forma para combater a calor, Rocío, se non temos un río ou unha praia preto. Hai páxinas en internet que permiten buscar a piscina de alugueiro máis próxima. Por exemplo, esta ten un buscador no que introducimos a zona, o día e cantos somos. Se poñemos Santiago de Compostela e arredores, por exemplo, saenos unha opción en Teo a 24 euros a hora. En Vila de Cruces, con piscina climatizada e jacuzzi, saenos outra opción a 42 euros a hora. En Vilanova de Arousa, con parque de bolas pros máis pequenos, a 36 euros. Mais ao norte, preto da Coruña, en Bergondo, con barbacoa para facer un churrasquiño, 31 euros a hora. A tarifa vai subindo a medida que aumenta a capacidade e os servizos extra que inclúa e que lle pidamos. Cada unha ten as súas normas en canto a levar comida de fora, levar ou non mascotas, poñer ou non música e beber ou non alcohol. É unha alternativa que o certo é que gaña adeptos, porque ofrece privacidade sen ter que compartir espazo con centos de bañistas. E se estamos máis ao sur, imos ata a zona de Pontevedra, da cidade do Lérez, que leva a Zaira e a Serafín a alugar a súa piscina. Non perdes comba, Alba? Mirade que ben estamos, pero é hora de traballar, Zaira, deixa de tomar o sol que hai que traballar e explicar por que estamos aquí. A ver, imos levantarnos. Estamos na túa piscina, que alugas dende hai canto? Pois un aniño. E por que comezachedes a alugar esta piscina? Porque, bueno, tiñamos moitos amigos que facían uso deste servizo e nós, tendo unha, pois pareceunos unha boa opción para poder compartir as nosas instalacións co resto da xente. É unha opción maravillosa tamén para celebrar aniversarios, coa familia, con amigos, non? Sí, ven moita xente a celebrar cumpleanos, sobre todo de nenos, non? Porque a piscina dá moito xogo cos nenos, non tan nenos, tamén xente maior. O ano pasado, por exemplo, celebraron un 50 anos de uns rapaces de Sabadell. Claro, no vosso caso non só alugades a piscina, tamén hai outros servizos complementarios, non? Efectivamente, a finca, temos un aparcamento para 25 coches, temos tamén chill out, unha casiña con cociña e baño privado, e tamén unha cama elástica para que disfruten nenos e non tan nenos. E como van as reservas para este ano, Zaira? Ben, comezamos a semana que ven pois con un cumpleanos tamén de 12 anos, e, bueno, xa temos bastantes consultas para xullo e agosto tamén. Claro, eu quería alugala, non che vou mentir, pero claro, a mí preocúpame isto, os cartos. Canto custa alugar esta piscina? Pois, bueno, depende un pouco do tempo que veña a xente, máis do número de persoas, non? Mais ou menos de media por persoa, uns 15 euros ao día. É moi barato para todo o que ofrecedes, porque a piscina, os servizos complementarios, a colchoneta, todo. Sí, é barbacoa, o sea, pódese asar, pasar aquí un día increíble en familia ou en amigos. Por iso está tan de moda, porque é un plan perfecto. Efectivamente. Sabes que pasa? Que eu antes probei a auga así un pouquiño, pero quero probala un pouquiño máis. Non sei, é moi profunda, Zaira, ou non? Bueno, non sei, mira, ti...